cova e atopa a parella agochada no fondo da mesa. Que me trague a bicha se non teño convidados. E quen será? E que quererán? Espero non sexan dunha inmobiliaria. E vostedes que fan aquí? Non ven que é propiedade privada? Isto semella posta fea. Vimos fuxindo do señor da tenda. Dese deslinguado, badulaque, méteme en todo e mala pécora do señor das Seixas. Tampouco se pasen, que é o meu pai. E que facedes aquí? Pregunto. Xa cho dixen, vimos escapando. O noso amor non é permitido polo señor e temos que poñer terra por medio, se non o meu pescozo peligra. Eu que son muller lida, relida e relambida, onde as haxa. Son sabedora de que o encontro non se desenvolveu nestes tempos. Pero deixemos correr a historia, que eu tamén empezo a estar intrigada. Pois moita intelixencia non amosades agochándovos aquí. Non vedes meus pombiños? Isto tamén cos pumas. Que a miña obriga é daros pasaporte, quedar farta e dormir facendo unha boa dixestión. Se é que o voso é metervos na boca da bicha. Nós mal non queremos facer, só queremos podernos querer sen que nada nin ninguén atranque este amor nacido de casualidade. Menos lerias amorosas, que xa parece isto unha telenovela. Deixade que pense. Virá o meu pai e os criados. O mordomo máis isto é. Para xa, que non é tempo de versos. Vou mirar que sucede. Sai a serpe ata o camiño. Bótase ás bestas, ás patas, enrédaas con decisión. Coa lingua inxecta veleno, con maléfica intención. O resultado foi este, que é ben fácil de imaxinar. As bestas, estarrecidas, foxen polo monte abaixo. Os xinetes que as montaban, dando chimpos, van tras delas. O mordomo perde o cu, o das seixas cambalea, e os criados, inconscientes, van cantando dianxeito. Ociña vene, ociña vene, ociña. O que vexo vós non o vedes, pero dá pena ver esta escena. Cinco mandallóns ben mantidos que perderon os papeis. Agora seguro que repatrian. Baixan as roles, camiño de algún penedo cos esnaquiste. Seguro que xa vemos tardar en botarlle o ollo encima. Vou falar ca parella. Espero conviden á boda. Resumindo, contareivos que a boda se celebrou por todo alto. Sí, foi aquí, na Cova da Serpe. Ata houbo orquestra e todo. Veu a Venecia Blues Band e non lle houbo que pagar ningún dereito aos comellóns da cidade de autor. Eu achespeime un pouco e debe falar ca nai de dona Berta. Ao mellor, facemos unha fronte común a estes trebellos que nos viñeron chantar e mesmo van deixar a oscuras hasta a torre. É unha muller con moitos arrestos. Para rematar, direivos que agora os do concello andan tolos. Descuberta a verdadeira historia, o escudo haino que refacer. Pensan en varias opcións que van propoñer a referendo. Opción A. Martiño e Maila Berta, arrodeados pola serpe, míranse enfeitizados. Bueno, mirar, mirar, hoxe máis ben parecen enfadados. Opción B. No canto da torre, poñer a cova. E no canto da serpe do mozo, poñer a torre. Isto só para molar. E opción C. Un muiño de vento, enroscado ao trebello, unha serpe chiscando nun ollo. Elixide, e mentres o facedes, marcho, ata outra.